Se coñecen a serie televisiva Star Trek e ademais son seguidores da mesma, saberán que cada capítulo está cheo de frases que dan que pensar pola orixinalidade do seu plantexamento. Por exemplo, nunha das súas versións, o androide con cerebro pisotrónico, Data, di que os humanos somos unidades biolóxicas con data de caducidade. É dicir, que algún día temos que morrer, pero que maneira tan bela de dicilo, verdade? E para cando iso ocorra, temos que estar precavidos para que os nosos descendentes non teñan problemas, aínda que máis de un pensará que cando iso ocorra non terá ningunha relevancia para ele, xa que estará noutro lugar, noutro sitio ou en ningunha parte. A maioría da xente trata de deixar as cousas ben atadas, ás veces cun testamento hológrafo. Hológrafo é sinónimo de autógrafo, isto é, un testamento feito á man. Está recoñecido pola lei sempre que reúna uns requisitos básicos. Primeiro, o testador debe ser maior de idade e ten que estar escrito de principio a fin do seu puño e letra. Debe conter o día, o mes e o ano en que foi escrito. Se faltara algún destes requisitos, o testamento sería nulo, tal e como establece o Código Civil español. No caso de que o testador tivera que emendar algunha palabra, frase ou expresión, debería firmar sobre eso, para dalo como válido. A persoa que teña no seu poder un testamento hológrafo, no momento do fallecemento do testador, está obligada a presentalo no xulgado de primeira instancia onde este domiciliado o fallecido. Unha vez presentado e acreditada a morte, o xuíz abrirao, firmará todas as follas e comprobará a súa identidade por medio de 3 testigos que coñezan a súa firma e a súa identidade. O problema destes testamentos é que os otorgantes non contaron co asesoramento dun notario, polo que as equivocacións polo descoñecemento das leis fan máis posible declarar a súa nulidade. Existen 2 tipos de testamentos notariais, aberto e cerrado. O aberto é o realizado ante notario co seu asesoramento legal. O cerrado é o depositado nun sobre cerrado ante notario sin que este coñeza o seu contido, polo que pode ter os mesmos problemas legais que un hológrafo. Por iso, a hora de encarar esa cousa tan desagradable que é poñer as cousas en orde para o día no que, como unidades biolóxicas, caduquemos, é mellor facelo co método tradicional, mediante testamento aberto. Costará algúns cartos, pero terán a seguridade de que se fará baixo os seus desexos e axustado á lei.